Sen previo aviso e a través dos cartéis informativos colgados na estrada. Así se enteraba a directora do Hotel Pesquería do Tambre de que o único acceso ás instalacións permanecería pechado durante a tarde do sábado, entre as 3:30 e as 10:30, por mor do Rally de Noia. Nuestra sorpresa, sin ser previamente informados, pues que nos encontramos el viernes de Semana Santa, pues la carretera que llega al Tambre, la única, pues con carteles diciendo que, no, que cortaban el acceso el sábado por la tarde, 3:30 a 10:30. Claro, nosotros con reservas, esto queda incomunicado, es la única forma de llegar al hotel, al restaurante, a la cafetería, y bueno, tampoco nos dieron otra solución, ¿no? Y las formas tampoco fueron las más correctas. Ante esta situación, non lle quedou máis remedio que avisar aos clientes, que optaron por cancelar as reservas. As perdas derivadas do aloxamento súmanse ás do servizo de cafetería e terraza, que rexistran gran afluencia de visitantes, posto que o hotel emprázase nun entorno idílico, frecuentado por pescadores e camiñantes. Así as cousas, a dirección optou por pechar a fin de semana e mandar o persoal a casa. Al final nos vemos obligados a cerrar esta semana, ¿no? A cerrar este fin de semana. Acabamos de arrancar la temporada, Semana Santa fue buenísima y ahora este fin de semana, que se preveía un fin de semana de buen tiempo, que aquí influye muchísimo, pues vamos a tener que... Nos cancelaron reservas de hotel, nosotros llamamos a clientes para advertirles de la situación, que cancelaron, y después toda la gente que podía acercarse hasta aquí, hasta, pues como todos los fines de semana, hasta la terraza o hacer rutas de senderismo, tomarse aquí algo, excursión, paseo, deportes de río, que también colaboramos también con una empresa de turismo activo, de turismo de naturaleza, que tiene en nuestras instalaciones los kayaks y también tuvo que suspender todo lo de este fin de semana. A directora entende que a organización do rally debería ter contactado con ela para buscar unha solución alternativa que evitase que o hotel quedase incomunicado durante tantas horas. Lembra que xa nunha pasada edición na que o rally tamén pasaba por este treito, tiveron que facer fronte a numerosas complicacións. Ya nos pasó una vez y fue un lío. Eso que nosotros siempre colaboramos con ellos, carteles, el tema económicamente también, lo que pedían, intentamos organizarlo aquí y tal, bueno, lo hicieron, para nosotros clientes enfadados, los proveedores no nos podían servir ni el pan, para nosotros fue muy complicado y se lo dijimos. Pola súa banda, dende a escudería Berberecho, organizadora do rally, explicaron que tentaron avisar a dirección do hotel achegándose ata en tres ocasións nas que atoparon as instalacións pechadas. Unha vez conseguiron contactar e conscientes dos prexuizos que podían ocasionarlle, ofreceronlle a posibilidade de aboarlle parte das perdas ocasionadas polas cancelacións. Tamén propuxeron a alternativa de facilitar o paso dos clientes ou traballadores entre pasada e pasada do rally, guiados polos membros da organización. Lamentan a postura da dirección, que din declinou calquera solución posible.